Ela espera poder arreglar eses papeles que lle devolvan a súa pensión e buscar un teito no que meterse, porque xa vedes que onde vive non é digno. Moi boas. Saudámola aquí ben pegados a Nacional 550 en Deixebre, porque vostede vive aquí. Sí, señor. Yo vivo aquí son 8 meses y poquitos días. Por qué? Como termina aquí? Que a trae aquí? Naja, yo espero para mi pensión adelante. Yo tengo permiso para mi pensión, ja. Pero en Alemania fue una carta en casa de pensión dass yo murió. Unha muller que tivo moitas profesións, unha muller alemá que percorreu moito o mundo, pero que agora, despois de ser declarada por morta, por falecida, córtanlle esa pensión e a súa casa actualmente é esta. Podémola ver? Sí. Tes a túa cama, que máis vemos, Ingrid? No, mucha ropa, mucha comida muchas cosas, muchos libros. Yo soy una escritora, yo escribí un libro sobre mi historia. Hasta decembro de 2023 vostede puido gozar daquela súa pensión. Sí. Máis dun ano xa. Nada. Nada, vivindo da solidariedade da xente. No, una amiga von Alemania sobre Western Union 500 euro, pero por esta pagar mi pensión. Envioulle eses 500 euros. Sí, und después mi hijo tienes noch una vez 300, pero wenn du vives en la calle, du necesitas mucha otra ropa, fue frío. Und esta que alquilaron esta pensión tienen mis cosas todos en basura. Tiráronlle todas as súas pertenzas. Vostede... Con aceite, con ketchup. Oh. Es foi horrible. Agora sí que estás un pouco mellor, non? Con eles estás mejor na relación. Ahora es mejor. Eso vai a desatascar e tú vas poder volver cobrar a túa pensión? Sí, ahora ellas sind feliz. Pero mucho tiempo fui completamente sola aquí. Ahora yo creo tenemos sol. Igual obtenemos lluvia. Tenemos sol en corazón. Nós esperemos que ese sol vai sair para ti e que esa casa na que agora deixamos que regreses, que é a túa, pronto volvas ter un fogar digno. Danke schön. Bitte Danke schön. Bitte schön con mi corazón.